Boas, esta é a presentación oral do traballo de investigación final da Patrimonio Arqueolóxico. No meu caso, vouno facer sobre o Castro de Elviña. Veremos, pois, tanto a historia do castro, a súa formación, que se constitúe, e o posible impacto humano a través de distintas maneiras que poida ter sobre este patrimonio. O Castro de Elviña sitúase na parroquia de San Vicenzo de Elviña, que está cercana ao campus da Universidade da Coruña, nunha zona alta do entre un vale entre Elviña e Mesoiro. As escavacións que se realizaron datan a primeira entre 1947 e 1953, que foron dirixidas por José María Luengo e Luis Monteagudo. As seguintes foron en 1970, entre 1979 e 1975, que foron dirixidas por Felipe Senén López. E logo a terceira, que ocupa dende 2002 ata a actualidade, que están sendo dirixidas por Xosé María Bello. Isto cadra co Castro sendo descuberto, bueno, datan as primeiras excavacións en 1940. Algunhas das construcións notorias son a Casa de Xedra, que data do século I antes de Cristo. Érguese sobre varias casas circulares. Unha das caras foi reaproveitando deixando un semicírculo chamado Exedra, que foi abovedado. Logo temos o Templo do Ídolo Fálico, que é unha construción ovalada que o Francisco Luengo atopou no interior dunha pedra grande, coa fronte traballada con un aspecto pois, fálico. Tamén está a fonte alxiba, que ten 5 metros de fondo, que era para permitir o abastecemento da auga, e a Casa do Tesouro, que onde se atoparon as raias de ouro do século I. Eh, o Castro de Elviña foi declarado Monumento Histórico Artístico en 1962 e ese título non impediu que Fenosa instalara unha torreta de tendido eléctrico no medio da croa, pero esta foi tirada en 2015. Ademais deso, tanto o Concello de Coruña como a Universidade da Coruña fomentan as visitas ao Castro nunha investigación preliminar para este traballo. Pois observei que non hai moitas noticias con respecto a un impacto negativo por parte do turismo ou por parte de eso, da mando das persoas, xa salvo a mencionada da Torre Fenosa, pero de eso xa fai 10 anos que foi derribada esa torre. Entón, a miña proposta para a realización deste traballo, conto coa idea de ir personalmente ao Castro de Elviña a ser partícipe nunha destas visitas guiadas e a entrevistar a xente implicada no traballo do Castro, para que saber de primeira man que eles me poidan comentar pois eso, que impacto negativo teñen as persoas, pode ter o turismo ou demais, ou no caso de que non haxa un impacto realmente negativo, senón que estemos falando de un patrimonio arqueolóxico que este ben cuidado e conservado, evitando ese impacto negativo das persoas, como o conseguiron, para así poder ver que medidas podrían adoptar pois outros monumentos arqueolóxicos, outros castros, para que isto pasase. Entón, esta sería a idea principal do traballo final que se desarrollará na,
entrega final. Moitas grazas.